estamos aquí facendo un acto simbólico que ten tres objetivos fundamentais. O primeiro, denunciar os abusos de Fenosa e a negligente xestión que fixo do temporal. En segundo lugar, pues tamén queremos denunciar a pasividade da Xunta de Galiza, que é realmente cómplice cos abusos das eléctricas. E en terceiro lugar, queremos facer públicas as propostas do Bloque Nacionalista Galego para baixar a tarifa da luz e acabar co negocio que teñen montado as eléctricas. A causa desta negligente xestión pues non ten que ver co temporal, ten que ver con que Fenosa non cumpre a lei, non cumpre coa súa obriga de ter as liñas en bo estado e por riba todo isto se lle permite. Hai que lembrarlle a Unión Fenosa que está cobrando dúas veces por manter as liñas, cóbranos na factura un imposto que en teoría debe de ir para o mantemento das liñas e ao mesmo tempo axudas das administracións públicas para que cumpran coa súa obriga. Desde o Bloque Nacionalista Galego decimos que non nos valen as alternativas que nos presenta o Partido Popular. Non nos vale que o ministro nos diga que o que temos que facer é acostumbrarnos a que a luz sexa máis cara. Non nos vale que o señor Rajoy a única alternativa que teña é enchufar ao señor Arsenio Fernández de Mesa en red eléctrica, e non nos vale que Núñez Feijóo sexa un tapón para que poñamos en marcha unha tarifa eléctrica galega que abarate extraordinariamente o prezo da enerxía no noso país. Por iso, desde o Bloque, facemos unha proposta en positivo, unha proposta de país para abaratar a luz e acabar co espolio da nosa enerxía. Queremos unha tarifa eléctrica galega para que non nos cobren por exportar a enerxía. Queremos unha tarifa eléctrica galega para que teñamos un prezo xusto da luz e se nos compense polo impacto das eléctricas en Galiza, pero tamén creemos que hai outras medidas que se poden adoptar. A luz ten un IVA do 21%. A luz é un servizo básico e, por lo tanto, debería de ter un IVA reducido ao 4%, que significaría un aforro extraordinario na nosa factura.